Seguimos en Hoy por Hoy Vigo, en esta segunda parte, imos ter entrevista dual, como cada martes, o xeco presidente da Xunta, Alfonso Rueda, que está aquí con nos, para falar de numerosos asuntos que marcan a actualidade de Vigo, da área metropolitana, de Galicia nestes días importantes porque se está a celebrar unha feira tan relevante como con Xemar. Presidente da Xunta, Alfonso Rueda, que tal moi? Boas tardes. Boas tardes, Jacobo. Bueno, como leva vostede, presidente? Xa máis de 100 días no cargo, xa pode hacer un balance? Como é a súa presidencia? Como está a ser a súa presidencia da Xunta de Galicia? Bueno, pois, pues, eh, intensa, verdad, que, que como eu te traballo todos os días, sempre o digo... Eh, É diferente, pero ten un pouco de de, de de do de antes, porque eu era vicepresidente uh -huh. da Xunta, polo tanto hai moitos asuntos que non me resultan novos. Afortunadamente tamén porque hai que hai que lidiálos todos os días, pero é certo que a posición é diferente, o foco que tes encima, a intensidade da senda, as decisións que hai que tomar e que antes lóxicamente, non me correspondían a min, fano diferente. A verdade é que é moi interesante, eu estou moi honrado, aprendo moito todos os días e e bueno, e intento traballar o máximo un eh, traballo de, de moitísima implicación que tamén supoño que que é moi diferente, non? Eh, como dicía vostede, ter o foco, pero tamén tomar decisións, eh, poñerle o seu sello tamén ás políticas da Xunta de Galicia, señor. Si, sí, a bueno. verdade é o que che toca ao final é unha certa comodidade entre comillas saber que as últimas decisións, sobre todo en asuntos moi trascendentes, non te corresponde. Antes non me correspondía tomarlas a mí. Agora sí, entón, é o que procuro é asesorar. A verdade é verdade que teño un magnífico equipo, tanto no goberno como na propia presidencia da Asunta, e o que intento é escoitar os que saben dos asuntos, os que saben máis que a mí, e que me asesoran, que me informan e ao final intentar tomar a mellor decisión para a xente. Creo que escoitando e sabendo que, que, que sempre hai xente que che xe poda aportar cousas e decide moito mellor. Estamos en Conxemar, unha das ferie, feiras referentes de, de Galicia, unha das feiras máis importantes a nivel internacional que temos na nosa terra, presidente, en medio desa intensa loita para subsanar ese regulamento europeo que está a afectar tan directísimamente a pesca con esa data 9 de outubro uh -huh. que se pode facer presidente que habería que facer para tentar arranxar este problema tan gordo que tenga nosa pesca. Pois a verdade é que ahora queda moi pouco tempo, parece 9 de outubro, por lo tanto, eh, o que temos que facer é seguir presionando, eus adou, por suposto, que o, o Goberno de España vai presentar o recurso, o ministro Planas. Eh, Ase o dixo, eu o celebro. Hai algunhas dúbidas sobre se se vai presentar xunto co recurso a petición de suspensión, pois claro, o recurso se presenta e, mentras se resolve ou non se resolve, que ten os plazos longos, se si, si, si os barcos teñen que sair, pois o mal se está feito. Por lo tanto, eu espero que pidan tamén a suspensión, non... non non entendería que se presentara o recurso sin pedir a suspensión e que, polo menos, os barcos poidan seguir ata que se resolva o recurso e se resolva favorablemente. Non queda outra cousa dentro do punto de vista eh, legal. Hai que recurrir en unha decisión da Comisión Europea, polo tanto, hai que presentar un recurso diante do Tribunal de Justicia da Unión Europea e, ao mesmo tempo, seguir facendo eh, presión política e, aí, eh, o máis carón de prova ten que ser, lóxicamente, estamos falando de Europa, eh, o reino de España e todos detrás del, nunha, nun asunto que, que nos a Galicia moitísimo, pero non só a Galicia e outras comunidades autónomas, e eh, creo que temos que incidir moito, a aproveitar estes meses para esta locura que estamos vendo de algúnas decisións que, con tal de preservar o medio ambiente, que está moi ben, por suposto, que todos queremos a preservación do medio ambiente, Galicia leva moitísimos anos en pesquerías que se mantenhen e que siguen tendo peixe, por algo será, será porque somos primeiros interesados en cuidarlo, entón, entonces agora que de repente que chegue un comisario, que chegue esta corriente que parece que se está imponendo en algúns ámbitos de decisión política europea e, e o malo é que tamén en España estamos vendo un certo contagio de, de decir que dá eh, da igual quen traballe, que viva no territorio da igual, hai que ir unhos objetivos conservacionistas que está moi ben, pero son compatibles co traballo e coa vida diaria da xente e isto hai que facer yo entender algúns políticos que parece que non entenden o comisario lituano que tomou esta decisión é un bo exemplo Eh, outro asunto que marca tamén a actualidade económica da nosa cidade, da nosa área metropolitana. Estelantis, que uh -huh. noticias ten, presidente? É eh, un dos asuntos que falou vostede coa eh, xuntanza, co presidente Pedro Sánchez, presidente do goberno. Que noticias ten a día de hoxe? Porque falamos de que Estelantis pide certezas e que estea por escrito o que poidan ser o acordo ou dentro do PERTE ou fora do PERTE ou con novo PERTE. Sí, Estelantis o que pide apoio económico. Estelantis é unha gran multinacional e, polo tanto, está moi pendiente de, de, dos apoios que ten en diferentes países. Pode fabricar en moitos países e, polo tanto, eh, se vai ir. Isto é así de duro, pero isto así funcionan as multinacionais. Vai a centrar a súa producción, sobre todo as súas novas producciones en aqueles sitos onde teña apoio. Polo tanto, aquí temos que dar apoio e aquí hai cartos para poder facelo. E que temos 75.000 millóns dos fondos Next Generation desa primeira fase dos, dos Next Generations que mm. o Goberno Central decidiu distribuir a base de pertes fixo un perte de automóvil E, oiga, de, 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 de miles de millóns non consigo, non consigo asudicar nin 600. Quedou fora Estelantis, quedou fora Ford e quedaron fora eh, as gran, os grandes fabricantes de automóviles. Por lo tanto, o okay, que pedimos ao goberno é que rapidamente rectifique, faga un novo perte e deixe entrar en Portugal. Estelantis está obtendo cartos dos Next Generation sin problema. 60 millóns máis claro, ou menos. Que razón hai? Aquí está pedindo máis cantidade porque ten máis producción e máis postos de traballo, pero que razón hai para que se quede fora? Eu digo, quen diseñou ese perte que consigue que, que, que se que quede fora a primeira fábrica de automóviles de España. Por lo tanto, hai que rectificar e rectificar rápido. Eu estou moi preocupado, sinceramente, con como se están xestionando os fondos Next Generation. O Goberno Central decidiu centralizarlo, valga a redundancia todo, marcar as pautas, marcar as reglas de xogo, marcar os plazos e o resultado que estamos vendo é moi intranquilizador. Eu agardo, a día de hoxe, e o único que sabemos é que Estelantis non ten eh, a posibilidad de entrar nese parte que se convocou o que agardo, como se nos dixo, por certo, nunha reunión que tivemos en Madrid en pouco tempo, que se iba a convocar caro outro novo perte, esta vez facendo das cousas ben e que poideran entrar. Eh, despois está o tema da rede de moi alta tensión, uh -huh. que tamén é moi importante para o futuro da factoría. A vera, eh, falábamos co vicepresidente primeiro da Xunta de Galicia eh, que o ano que ven é decisivo para os novos modelos, como uh -huh. foron decisivos eses anos previos a xudicación do novo modelo para Vigo, uh -huh. o ano que ven é absolutamente decisivo, 23-24 seguramente para Estelantis Vigo. Claro, pois é que fixe o panorama, eh, fora do Perte, sin eh, a rede de moi alta tensión, que Estelantis xa diso por pasiva que necesitaba eh, imperiosamente. Por lo tanto, este é outra competencia, outra decisión que nós non podemos tomar, senón xa se estaría tomada e corresponde o ministerio correspondente, llevo a gardo que se traballe, se traballe rápido en esas dúas decisións. Que o que este lante se está pedindo, están sendo claros. Entrar no perte, por lo tanto, ter as para un investimento moito maior, que ademais vai permitir, como usted decía, que sigan construindo durante moitos anos os novos modelos, é decir, mirar hacia o futuro, temos moito, pero temos que seguir consolidándonos, que non se vai a outro sitio, e a rede de moi alta tensión, non hai ningún argumento para que non se poña, non, e que non, non se pode entender esa decisión, e como se pode decir que non é prioritario para o diseño de, da red eléctrica española poñer ese eh, esa posibilidade de moi alta tensión en Vigo que a necesita estelantes non só Estelantis, pero estelantes mm. principalmente. O meu agardo que entren en razón, por Dios, non tería outro sen, non tería explicación facer. Eh, como mm, interpreta vostede as palabras do outro día do primeiro ministro eh de Portugal, mm -hmm. eh, o Antonio Costa e eh, do mm, ministro de de infraestruturas portugués que de Aveiro, como é Pedro Nuno Santos, nessa cita de Oporto na que fala de centralidade de Lisboa, de Vigo, Porto, Lisboa, Setúbal e de eh, ter claro que había que priorizar a fachada atlántica. Señor Ruda, pregúntolle porque incluso vostede falou das relacións con Portugal no seu discurso de investidura, se lle poden dar un pulo a esas uh, relacións entre Galicia e Portugal? Sí, mire, o primeiro ministro Costa fixou algo moi valiente outro día. Moi, eh? moi valiente. Moi sí. valiente, que é eh, decirle eh, Os seus cidadáns, por lo tanto, eh, os que él administra e aos que ten que responder, e que lle votan cando en elección, que ten unha visión clara de como hai que estruturar Portugal, e esa visión pasa eh, por todo o eixo que vai de Oporto, todo iso eixo a, a, a fachada costera de Portugal, e por lo tanto, todo, especialmente, o eixo que vai dende Lisboa, Porto, e conectar por Galicia. Eso para nós é fundamental, e nos ven eh, estupendamente. Podía tomar outras decisións, podía conectar sí. Portugal coa línea ferroviaria por Madrid, e Galicia teria quedado en marxe. Galicia e o norte de Portugal. Mm. Por lo tanto, creo que toma unha decisión, xa digo, valiente, unha decisión intelixente, e ademais a toma con plazos e con orzamentos. E, por lo tanto, primeiro, hai que agradecerlo eh, eso fará eh, da potencia e da, de, que están facendo as cousas ben na relación entre Galicia e o norte de Portugal, senón nos explicaría esta decisión tamén, e así non lo teñen trasladado as autoridades portuguesas, e agora o que hai que fazer é cumplir, porque só faltaría que o tren de alta velocidade chegara á fronteira portuguesa pola parte portuguesa é o treito que falta de Vigo á fronteira portuguesa que non estivera feito, e a día de hoxe, a verdade é que parece ser que espabilaron bastantes máis, bastante máis o goberno portugués que o goberno español, e o que lle pido ao meu goberno é que, home, visto o que acaba de decir o primeiro ministro Costa, que nos fagamos o mesmo, nos deixemos de estudios, dante anteproxectos, de todo iso, eu creo que xa levamos moitos anos con iso, e que nos poñamos a, como se puso el, prazos e orzamentos. A saída sur é, é fundamental, máis a lo das comunicacións, eh non sei se vostede ten en mente abrir un novo tempo das relacións pois, culturais, económicas, sociais entre Galicia e Portugal. Si, sí, isto é unha relación permanente que ademais depende moito de, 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 quen este tamén na parte, na, na, parte portuguesa. Ora, a verdade é que temos unhos magníficos interlocutores. Antonio Cuño, presidente da Comisión de Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal, que é o noso interlocutor natural eh, ex-rector da Universidade de Baixo sí, sí. alguén moi relacionado, porque en Portugal tamén é moi importante ter que a parte portuguesa teñas boas relacións co, co propio goberno de Lisboa para que os acordos sexan executivos, todo eso está pasando e creo que estamos dando pasos importantes. Xa, ademais, ahora un novo período económico en Europa e, polo tanto, veñen novos fondos, POCTEX, que se chaman de colaboración uh, transfronteriza, sí e eh, creo que podemos ter moitísimo, aumentan ademais un, casi un 10%, podemos ter oportunidade para facer moitísimos proxectos, empresas, universidades, entidades culturais, o camiño de Santiago, eh, creo que de anos esta parte de Portugal se está tomando esa ruta moito máis en serio e, por tanto, eso nos potencia tamén a nos no tramo, no tramo galego, creo que as cousas van eh, se poden facer moitas máis cousas. A ver, a xuntanza Alfonso Rueda, presidente da xunta, Abel Caballero, alcalde de Vigo, a de onte non, pero hai posibilidade de... De que haxe unha xuntanza en entre os dous? Si, sí, mire, eu nada máis chegar a presidencia da xunta, me reunín co dos, cos dous líderes da oposición, con Ana Pontón e con Valentín Formoso, con toda a normalidade, creo que o que ten que facer un presidente da xunta me pide a máis reunión e, e tamén me solicitaron unha reunión e, os sete alcaldes e alcaldesas das sete cidades. bueno Igual que alcaldes e alcaldesas de outros concellos, pero creo que o normal é o e empezar polas cidades, e, ademais, eu decidín achegarme a cada cidade, a Xunta de Galicia ten unha delegación en cada unha das cidades galegas, e, polo tanto, ter a aí con toda a normalidade. Bueno, eh, das sete peticións que tiña, seis se van a celebrar sin ningún problema. Eh, teño en reunión inmediata coa alcaldesa da Coruña durante estas semanas, con restantes alcaldes e alcaldesas, que son de todas as cores políticas, por tanto, por decir, non hai ningún do Partido Popular, e todos se van reunir co presidente de Asunto sin problema, e en Vigo, pois, pasa o de sempre. Sempre, eh, sempre hai un problema, sempre ten que haber un enfrentamento, sempre parece eh, moito máis rendible para o alcalde de Vigo estar enfrentado a Xunta que falar coa Xunta de Galicia, sempre falar das cousas que, fal, que, que fai mal a Xunta, pero cando hai unha oportunidade de reunirse co presidente da Xunta, entonces non se quere falar, se poñen condicións previas que ningún outro alcalde ou alcalde se impón. En fin, o de sempre, o lamento moito, e de verdade lamento, porque son consciente que ao final os cidadanes non están mirando, e dín, bueno, xa están os políticos coas súas liortas. Pero teño que decirlle aos cidadanes de Vigo que... Eh, vai haber reunións cos outros seis alcaldes e alcaldesas sin un tipo de horta. Chegaremos ou non chegaremos a acordos, lóxicamente, pero nos, imos, imos nos reunir para falar sin ningún problema. Aquí en Vigo, como sempre, non é posible. Entón, que pasará senón a esa xuntanza? Digo, para falar dos grandes asuntos Mire, de Vigo. e nós ímos a seguir traballando por Vigo como como eh, estábamos traballando todo agora, é que con moitísima diferencia, o teño dito moitas veces somos a eh, a administración que máis inviste na cidade de Vigo como corresponde a primeira cidade de Galicia. Por lo tanto, seguiremos traballando, pasa que é moito máis sin ser traballar cando se chegan acordos, cando as cousas non están paralizadas, cando nos deixan facer esos investimentos, cando non todo é problema sobre problema como sempre encontramos aquí. Ainda así seguiremos traballando porque aquí hai moitos proxectos e eh, ten que haber moitísimos máis. Por lo tanto, a mí me gustaría que todo fora moito máis sinxelo, pero oiga, cando hai dúas partes que teñen que colaborar e históricamente, e en fin, creo que todos os que nos estén escoitando ou vendo, saben do que estou falando eh, o alcalde, digo, non lle interesa ter unha boa relación coa xunta de Galicia porque cree que iso eh, lle beneficia de algún xeito. Bueno, eu lamento que se é así, creo que se equivoca e creo que vivo se perde moitas oportunidades. Porque falaba, por exemplo, o alcalde onte, creo que en, na última carta que, que remitiu do formato, non? Se fala do formato coa presenza da delegado dos delegados que é nas últimas xuntanzas con Alberto Núñez Feijóo con Emilio Pérez Torriño que foran bilaterais Si sí, mire, eh, cada un e eh, tamén nas últimas xuntanzas o presidente da Xunta non se achegaba as cidades para encontrarse cos alcaldes. Mire, eu creo que cando se empezan a poñer eh, requisitos previos, que, insisto, ningún outro alcalde ou alcaldesa puso. Cando se empece a decir que non pode estar a delegada porque vai ser candidata, pois, pues, oi, podría decir que, como ele vai ser candidato ao PSOE, pois, pues, dá igual que se é alcalde neste momento, tampouco poderíamos falar, e eh, que é, eh, é eh, tan absurdo. É. Eh, creo que sempre buscar unha excusa, sempre buscar un motivo para estar nesa confrontación continua, De logo podo decir que, que mire, nin, nin teño tempo, nin creo que se sabou para ninguén. No me vou dedicar a traballar, traballar por Vigo, que é a primeira cidade de Galicia, eh, eh es esa confrontación eh, que a tiña con o presidente tena comigo, supoño que intentar tela co, co, seguinte presidente eh, que veña isto en fin, nin funciona nin, nin creo que se sabó, nin creo que os cidadanos agradezan, e de logo comigo que non conte Está preocupado, señor Rueda, polo tema da seca eh, temos esa prealerta en Valmiñor, Bayona, Nigrán tamén mm -hmm. eh, en alguna zona de Vigo imos ver como é o boletín hidrolóxico de, De esta semana, pero seguimos con Botempo, desgraciadamente, hay que decirlo, ¿no?... que seguimos con Botempo, eh, que hay que poner en riba la mesa para tentar también falar de. eh, solucións para o tema da seca ou o tema da... si sí, é, é, increíble, non? Que digamos que estamos... A ver, cando ve o tempo, estamos preocupados, é o primeiro, cando vexo que ven moitos días de o tempo, xa miro a previsión de tempo verdad, casi con sí. 15 días, e, e a verdade é que é preocupante, porque non estábamos acostumados, e, por lo tanto, non temos as infraestructuras que teñen noutros lugares donde chove moito máis. Por lo tanto, o que temos que facer é actuar rápido. Acabamos de, de poñer un, un orzamento adicional de 10 millóns de euros na Consellería Responsable de Augas de Galicia para facer aquela as obras de emerxencia donde se xa máis necesario e tamén eh, dar un toque de atención a todo o mundo. Os mesmos cidadanes sí, que temos que acostumarnos ao que o AU é un recurso finito, pasa que levamos moitos anos sin darnos conta, e despois tamén os concellos que realmente son os competentes no abastecemento para que fan unha revisión urgente das súas redes. Temos auditorías en moitos concellos que din que se perde ato 40% por mal estado das tuberías, por filtracións, fíxese aquí ahora mismo en Vigo ou en principal, que eh, abastece a cidade, non só a cidade, pero a cidade principalmente por debaixo do 40% por falta de obras de mantemento eh, xa non pode garantir que a auga que suministre se xa auga potable. Por lo tanto, eh, as obras que o Concello tiña que ter feito hai moito tempo, ahora por fin, e non será por non avisallo durante anos, cando non había sequía, que isto era necesario facelo, parece que se está facendo, eh, eh está facendo ademais coas impostos que lle cobra os cidadáns pola auga, que terán que ir para aí especialmente. Pero fixe, xa un problema, un embalse que por debaixo do 40% xa non garantiza a potabilidade da auga. Ten gañas vostede de estrear a cidade da Justiza? O digo porque é un proxecto que coñece sí. moi ben, presidente, non? Dende, cando era vostede vicepresidente, teña responsabilidade tamén en temas de, de justiza. Mm. Non sei como vai ese proxecto. Que... Sí, a xa, xa, xa bueno, se... mudanza xa está. Xa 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 se pode imaginar que moitísimo, pero a mudanza era o, o final dun proceso longo, eh, moi longo, pero creo que ahora quedou espectacular. É eh. moi difícil eh, suscitar tanto sentimento, non só os cidadãos uh -huh. de Vigo, a xente que non é Vigo, e ven a vela, e, empezando por os profesionais da justicia, a xente en xeral, que, que quedou precioso, non é... E e eh, os que son de fora, se si les contas ademais que se recuperou un edificio que estaba degradando un barrio e ora vai ser todo o contrario, está tirando de toda a zona de Casablanca especialmente eh, creo que se fixo un proxecto colectivo o impulso na asunto de Galicia pero para mí un proxecto de todo o mundo e dos profesionais da justicia que colaboraron moito é eh, fundamental, e estamos a neste mes de outubro por fin, empeza a mudanza eh, bueno, xa se trasladaron os arquivos están prácticamente trasladados, é o primeiro este mes empeza xa o traslado de sulgados que eu recordo, son sulgados que están traballando, e, polo tanto, non poden parar de traballar, e iso tamén hai que tener en conta no traslado. Bueno, agardamos que son moitos julgados que en seis meses este absolutamente trasladada e a cidade de funcionando a plena potencia. Pero xa empezou, que era importante. Eh, Voste de eu sempre falabamos do plan B para a outra uh -huh. zona, porque está moita xente agora mesmo da zona de Traviesas, escoitando o presidente da Xunta. Seguirá vendo ese ritmo inversor rápido para que ese plan B poida estar canto antes, presidente? Porque sí, falamos sí. que o traslado vai ser un pulo importantísimo para a zona sí. de, do, da proximidade do antigo hospital xeral, a actual cidade da xustiza, eh, eh, pasará seguramente o que pasou co hospital xeral cando pechou no centro da cidade, na zona de Travies. Si, sí, mire, eu me reunín cos, cos veciños e os comerciantes de Casablanca, algún que nos estará vendo recordará, pois cando o proxecto da cidade de Justicia non era máis que un proxecto, e máis estaba falando de outro emplazamento, uh -huh. e estaba moi preocupado, e dicen que, que non se preocuparan que, que, que non íbamos deixar, a xunta non iba deixar que morrera toda esa zona, que realmente estaba morrendo polo traslado do hospital. Bueno, pois, eso ora é unha realidade e os veciños de Traviesas, toda esa zona, e os digo o mesmo. En canto este feito o traslado, empezaremos a, de feito, nos orzamentos da Xunta de Galicia para o no 23, van as consignacións pois, para construir aí, un centro de saúde, Olimpia Valencia, e para outro edificio que queda libre, darlle diferentes usos. O principal vai ser poñendo a disposición de moitas asociacións de veciños, que a día de hoxe non... asociacións de veciños, asociacións culturais de todo tipo, moitas asociacións que a día de hoxe non teñen, porque ninguén yo, yo facilitou eh, un local para ter eh, unha sede permanente, poder facer reunións, poder facer actividades, imos adicar unha parte do edificio a eso e despois tamén hai proxectos eh, a Consello de Educación tamén ten un proxecto de formación do profesorado, bueno, en definitiva moitas ideas eh, para empezar a executarlas inmediatamente, non podemos agora porque o edificio sigue con pero inmediatamente empezaremos, o ano que ven estarán eh, esas consignacións e eu lle digo os veciños de traviesas que teñan tranquilidade que a mesma vida que ten ahora Casa Blanca vai na seguir tendo traviesas eh, O tema da sanidade, que é un debate seguramente que no Parlamento de Galicia están moitísimo uh -huh. tempo falando de sanidade atención primaria que a máis directa os, cidadáns no día a día precisamente de todos nós, presidente, quería preguntarles en ese plan de atención primaria eh, no 2023, nos orzamentos que xa están aí a piques de, de presentar vostedes, tamén se nota isto no, na atención primaria na sanidade, que é unha das preocupacións que seguramente teñen sí, sí, os non me extraña a sanidade. Mire, temos unha, eu digo sempre que me preguntan por sanidade, a parte eu digo moi convencido como moito temos unha magnífica, magnífica sanidade pública en Galicia. Digo porque ás veces un vai ao Parlamento e escoita falar a oposición comparando a sanidade de galega coa sanidade do terceiro mundo, coa sanidade de lugares que están en guerra. En fin, eu creo que estas exageracións eh, son moi insustas co profesionais ou son moi insustas co esforzo que fai a xunta de Galicia cos impostos uh -huh. dos galegos son máis de 4.000 millóns de euros os que se adican ao ano a sanidade para ter un, un bon nivel de sanidade empezando pola primaria que aquí mos con máis frecuencia temos unha magnífica rede de centros de saúde nas cidades e tamén nas vilas e iso hai que mantelo por lo tanto, eh, aquí hai un problema fundamental que é a falla de recursos humanos e que non hai profesionais que poidan traballar, profesionais coa eh, co mira aprobado de primaria para que poidan ir. Realmente non os hai, porque calquera que, que asa, estamos tomando medidas de emergencia, ahora entran 106 novos médicos en prazas que era moi difícil cubrir, seguiremos facendo esta cobertura expreso ano que ven e o seguinte, estamos eh, facendo intersustitucións entre profesionais que xa traballan aí, poñendo máis cartos en riba da mesa, pero o problema principal da falla de profesionais non o podemos solucionarnos. Eh, eu podo asegurar que en este momento seríamos os primeiros interesados en unha cuestión de escatimar recursos. 800 millóns de euros máis, estes que falan dos recortes, uh adica -huh. a Xunta de Galicia a día de hoxe que dedicaba o bipartito. Os do bipartito falan dos recortes que se fixeron. 800 millóns de euros máis na sanidade pública, máis de 100 millóns de euros máis na sanidade primaria, e unha sanidade hospitalaria que creo que calquera que teña un problema grave sabe que se atende perfectamente, pero eso non pode solucionar que non temos médicos de primaria porque non existen. Por eso lle estamos pedindo ao Ministerio de Sanidade que convoque mires extraordinarios nos non o podemos facer. Se si nos traspasar a competencia, poderíamos facer, pero a lei non o permite. Teno que facer xa, porque máis, estamos pedindo todas as comunidades autónomas que temos o mesmo problema na primaria, que é a falta de profesionais. Por tanto, estamos agardando eso, estamos agardando que se cree a especialidade de urxencias para que os médicos que aprobamos mir de primaria non se queden nas urxencias dos hospitais, que é o que está pasando agora, por tanto, xa non van os consultores de primaria. Son decisións que son legais, non costan cartos. Os cartos que costan os poríamos na xunta de Galicia, pero, oiga, polo que xesa, levo cinco meses pedindo isto e pedindo uh -huh. con moita urxencia, pois pues, o Ministerio de Sanidade eh, non quere, di que o está pensando. Eu di, dixen tamén o presidente Sánchez que me dixo que comprendí o problema, pero non me deu ninguna solución, e a verdad é que isto é así. Nos, mentre, ximos intentar seguindo, seguir facendo todo o que está na nosa mano. No debate intenso agora, a nivel nacional, a nivel estatal, de baixada de impostos ou non, onde está Alfonso Rueda? o presidente. No está en que, primeiro, subir impostos ou crear novos impostos, e que non creo que nun momento, ademais, de, de, de crisis económica como na que estamos, eh, as circunstancias non aventuran que vayamos a millorar, polo menos nos próximos meses, crear novos impostos non ten ningún sentido. Por tanto, hai que baixalos. Hai que baixalos eh, cunha premisa fundamental. Eh, estudiando, eh, para cando ti anuncias unha baixada, saber que esa baixada non vai impedir que os servizos públicos que se pagan cos impostos se sigan xestionando aceitadamente, Ajá. ese pode ser millor. Por tanto, eu digo porque fin vimos estes días, non? como Eh, o presidente do goberno anunciaba figuras novas, no, un imposto polos os ricos, eh, e baixar os impostos, en fin, dun día para outro, como, como reacción ás baixadas de impostos que fixemos ás comunidades autónomas, non só as do PP, tamén as do Partido Socialista, eh? Eh, o señor Pedro Sánchez pasou moitos días dicindo que non se podían baixar impostos, de repente, cando as comunidades do PSOE empezaron a baixalos. Porque é certo, son os que as comunidades autónomas estamos moi moito máis perto da xente, vemos que a xente nos pide esas baixadas, pois ora resulta que si é vou baixar impostos. Eu digo, eu aposto por baixar impostos, ora baixalos con sentidiño. Eu non vou a, sei que é moi fácil e queda moi ben prometer grandes baixadas, pero a miña responsabilidade é falar co Consello de Facenda e dicir, "Oye, despois desta baixada podemos seguir pagando servizos públicos. Si me di que si, sí, baixada absoluta." baixadas, perdón, inmediata. Uh -huh. Si me di que non iremos pouco a pouco. Estamos indo pouco a pouco e deu un dato dende o ano 2009, sí. cada galego na declaración da renta, polas baixadas que se acordaron na Xunta, na Xunta, pa unha media de 450 euros menos. Esas son baixadas paulatinas que ao final impactan, impactan moito. Presentaba vostede hai semanas o bono eh, activa comercio. Uh -huh. Eh quería preguntar io porque se un, un dos programas que se vai repetir, se tamén está en mento na súa carteira o tema do bono cultura, bono turismo que uh -huh. plantexou a Xunta de Galicia está na súa xenda. Presidente. Sí, sí, o bono, o bono turismo xa vai pola segunda edición, tuvo un éxito absoluto, volve ademais ahora a retomarse, en temporada alta non se non, non estaba activo, lóxicamente, agora claro. queremos que a xente siga viaxando, eh, o bono comercio tamén, e o bono cultura faremoslo antes de final de ano. O final se trata de nun momento en que o consumo pode disminuir, porque é certo que a xente eh, está moi pendiente de, das, das novas que din que as cousas van a empeorar e e por desgracia pode ser certo estamos nun momento en que a situación económica Eh, non é tan sinxela ni tan alegre como podía ser en un ano dos anos, o que hai que facer é estimular un pouco o consumo con asudas, e, polo tanto, creo que dar un impulsón a xente en forma de asuda económica para que siga comprando no comercio de proximidade, ademais, e dar un impulsón a xente para que en temporada vais os galegos viaxemos por Galicia e para que siga consumindo cultura, e creo que eso está moi ben, funciona moi ben, e son cartos moi ben investidos. Permítame, señor Rueda, un par de, de preguntas que teñen que ver co orgánico, co Partido Popular tamén, eh, Vigo, candidata Marta Fernández, de Tapias, uh -huh. como ve vostede, pois un pouco a, a batalla de Vigo e a batalla da área metropolitana que vostede coñece tamén en moitísimos municipios, batalla electoral, batalla uh -huh. política, eh, porque Maio está aí a volta de esquina como que en día en términos eh, políticos, sí. presidente. Pois pues, mire, eu creo que fixemos unha cosa moi ben que é eh, darlle tempo aos nosos candidatos que se presentaban por primeira vez para que poidan, para que a ciudadanía os coñeza eh, os recoñeza como candidatos, poidan traballar, poidan facer as súas propostas nas cidades. Somos o único partido que nas sete cidades galegas e, por tanto, tamén en Vigo hai tempo que anunciou os seus candidatos. E, por tanto, en Vigo, Marta eh, Fernández Tapias vai ter tempo para traballar, vai ter tempo para facer as súas propostas. Tamén é presidenta do partido e creo que está facendo unha boa labor. E eu vendo eh, o nervioso que se pon o alcalde, os seus desprecios, bueno, falábamos antes de, de ese enfado, porque non a quere ver diante nunca en ningún sitio, creo que, en fin, eh, é moi indicativo de que, de que está facendo as cousas e que ten que seguir traballando. Por lo tanto, eu animo, igual que animo o resto dos candidatos, en área metropolitana tamén, creo que temos moitas posibilidades de seguir gobernando e aumentando os apoios nos concellos que agora mesmo xa teñen un alcalde ou alcalde do SOPP, falo de Mos, falo de de Porriño, falo de Salvaterra, e eh, creo que eh, hai outros sitios onde imos presentar maníficas candidaturas, falo de, bueno, por non diz falo de Redondela, pero tamén uh -huh. falo de outros concellos do redor, eh, onde creo que, eu sinceramente, em, é, difícil porque, ademais, cando se fala dos objetivos da alcaldías, claro, o PP hai que darse, hai que darse conta que ten un objetivo a maiores que o resto. Si temos, absoluta. claro, uh -huh. é, é, moi fácil perder as eleccións, ter menos concelleiros, menos votos, que a xente che vote menos que o PP, brinda ter a alcal ter a alcaldía e decir que ganaches. Bueno, pois esto, o sistema é está así, debería ser como en Portugal, lista máis votada a xente cando vota. E eu quero que este sexa o meu alcalde ou alcaldesa e ás veces resulta que quen quedou segundo ou terceiro Eh, nas preferencias dos electores. Mientras é es así, este é o que temos, e o que podo decir, estou seguro, porque, ademais, estamos vendo xa enquisas que estamos facendo, é que o PP vai ter unha subida moi notable en apoios nas municipais. Eh, saberemos despois en que alcaldía se traduce. Uh -huh. eh, esto polas quinielas, que nos gustan moitos os xornalistas. Se a Diputación cai de novo ao lado do PP... Eh, Vigo ter terá a presidencia ou pode ter Vigo a presidencia? Vigo terá... Esto xa sabe que nos gusta nos, <risa> <señor> <risa> sí, a nos, señor Rueda. Sí, Vigo terá, sen ninguna dúbida, eu estou seguro que imos ter un bo resultado, un magnífico resultado, sobre todo pensando eh, donde estamos agora, non tivemos un bo resultado, ni moito menos nas últimas eleccións municipais, eso vai cambiar, non me cabe ninguna dúbida, eh, Vigo terá eh, a potencia e a presencia en consonancia os seus resultados e o resultado vai a ter o o o en toda a provincia e por suposto en consonancia a ser a primeira cidade de Galicia, e, polo tanto desta provincia. Alfonso Rueda, presidente da Xunta, moitísimas grazas por estar con nós aquí en Televigo, en Radio Vigo, grazas por acompañarnos e grazas por esta primeira visita. Gracias, moitísimas un gracias, un gracias. Alfonso Rueda, presidente da Xunta, que estivo aquí con nós, facemos un alto de seguido voltamos na radio para eh, seguir falando doutros do asuntos ata agora. <laughs>